Eva Iglesias, unha das caras máis famosas da televisión galega. Esta orgullosa rianxeira chea de xenio e simpatía soubo dende ben nova que o seu destino estaba sobre os escenarios. De voz potente e personalidade explosiva, Eva triunfou moi cedo ao gañar o concurso Canteira de Cantareiros do programa Luar. Eva Iglesias. Pero o seu apoxeo chegaría no Land Rover, onde acabou converténdose nunha estrela recoñecida en Galicia. Ademais, como actriz participou noutras series galegas como Augas Quentes, Viradeira ou A Coral. Despois do éxito do programa Convertín por Rianxo, recunca como anfitrioa cunha misión aínda máis ambiciosa: galeguizar o rei das rancheiras. Que espero deste día para galeguizar a Bertín, madre mía. É que non sei por que me encomendaron isto, pero... Bueno, eu creo que o vamos pasar ben, eso desde logo, ímonos rir. Trouxen un capacho con hielo para o viño, para él. Vou no levar a comer, que é o seu fuerte, e ensinarlle Galicia, pero Galicia profunda. Estando aquí ya me da igual lo que hagamos, y además con Eva cualquiera sabe, o sea, cualquier cosa imprevisible. Pero que estoy encantado, vamos, que me da igual lo que me encuentre, que me va a parecer maravilloso, seguro. No, eu creo que Bertín ven con ganas, xa cando veu a Rianxo veu con ganas, eso que estaba malo dunha rodilla, acordémonos, pero eu creo que Bertín a Galicia sempre ven con ganas. Estoy feliz de las dos cosas, de verdad, pero, o sea, de verdad, o sea, es que estoy aquí, me lo paso de miedo, es como si estuviera en mi casa. Pero sí que tuvemos moita química o día de Rianxo e creo que a seguimos tendo. De feito, logo moi ben con Bertín e encantador. Por el traballar non naceu pa iso. Entonces, ter que meter as mans na masa e pringarse, creo que non lle vai facer gracia. Pero vai non ter que facer porque yo digo eu e punto. Xa está todo listo para o reencontro entre Eva e Bertín. Que dirá o galán andaluz cando vexa a súa rianxeira favorita? ¿Qué tal? ¡Otra vez! ¿Cómo está usted, señorita? Bertín, a rodilla ben? Todo No, ben? perfecta, perfecta. Todo ben xa? Sí, sí. Ai, que alegría. Oye, Mira. qué maravilla, joder, me encanta. Este é o Salnés, ¿Esto es cómo se llama? a comarca do Salnés, Ajá. de aquí de Galicia. E a min, desde a televisión de Galicia, encomendáronme que eu che teño que galeguizar. Me parece divinamente. Yo estoy... ¿Cómo dices tú que qué? Galeguizar. Galeguizar. Yo estoy galeguizado Pero non tes o desde hace carné. 40 años. No tengo carné, Bueno, pero... pero pues, para eso estou eu aquí, para darche o carné Vale, de galego. vale. E entonces tes que empapar da nosa cultura. Tes Sí. que coller todas as cousas que... Esta es zona de Albariño, ¿no? Pregunto. Sí. Vale. Vai a ver Albariño. Vai a ver Ribeiro. No, a ver, no, a beber, ¿no? A beber tamén. Vale. Vamos a facer empanada. Vamos a facer Oh, moitas cousas. O sea, vamos a hacerlo y nos vamos a comer. Que sí, Bertín. Vale, pero mi vida, claro. Para comer hai que Me facela. tenéis a palo seco todo el día, pues yo para saber qué es lo que Pero vamos a terás hacer. queixa que estuvestes en Rianxo e comestes Que- xouvas, bebestes viño... Sí, sí. Con hielo. Viño con hielo. Claro, mi vida, porque tenéis aquí una costumbre de no tomar el vino muy frío. Y el vino blanco, a mí me gusta que esté frío. ¿Con quién hablo? Conmigo, sí. Vale. Entonces... Estás preparado? Vas a pasar 2 días conmigo. ¿Sí? ¿Enteros? We got it together, didn't we? Casi. Queres que che vai a meter na cama e che tape? Ay, sí, y me rasca la Un espalda. besito na frente. A ver las uñas, sí, me rasca la espalda. Venga. Oye, las tías, ¿qué foto pasa? Parece que las tías sucias. ¿Qué te has pintado o qué? No, no. Que teño... A ver, que é Animal Print. ¿Qué es eso? Animal Print. ¿Animal print? Persona mayor. Es que yo soy de campo, coño, a mí no me digas eso. Parece terra. ¿Cómo terra? Sí, parece eso, parece que le has estado escarbando algo. Pues no, pues é así, é a morda, Bertín. Vale, vale. Bertín Osborne, ¿está usted preparado para convertirte en un galego de verdad? Estoy preparadísimo. Pues vamos alá. Vamos. Ándale, ahí le vamos.
vas a estar plantando macetas. Entonces... En Corazón Galego non chega con visitar Galicia, hai que vivila. Por iso, a través de 6 experiencias inmersivas, o noso famoso deberá mergullarse de cheo na cultura do país. Nelas, aprenderá aspectos fundamentais da identidade galega da man da súa anfitrioa e de representantes da comarca. O convidado enfrontarase a un exame sobre o aprendido ao remate de cada experiencia e a veciñanza que o guiou poralle agora unha nota en función da súa implicación. Completada las 6 experiencias, a anfitrioa terá que valorar o proceso de galeguización do convidado e decidir se merece o carné de Corazón Galego. A vivir unha vida tranquila. Vaille gustar moito, sobre todo así as aldeas, as zonas por aquí, como traballan nas terras, eso vaille gustar moito. Bueno, e para traballar está máis jodida a coisa, mas bueno, algo ten que facer, que comer, hai que traballar. Para subir ao campanario, bueno, se pon vai, O campanario que suba antes de beber o viño. Que non sube despois de beber o viño, Pero é moi vacilón, o sea, que puede ser que sí, que le interese e toque la campana aunque sea al revés. Aberto a aprender, é aberto a saber, é aberto a falar coa xente. Entón, bueno, é cultura, é tradición e eu creo que é interesante para calquera persoa. Na primeira experiencia, Eva leva a Bertín a San Amaro, en Meaño, unha aldea que amosa en boa medida a esencia da Galicia rural. Casas de pedra, viñas, unha capela e leiras que falan de minifundio e tradición. A parroquia é a división inmediatamente inferior ao municipio e a capela é un punto de referencia para toda a parroquia. Dende hai séculos, o son das súas campás acompaña o día a día dos galegos cunha linguaxe propia, ampla e diversa ao longo do noso territorio. Eva quere amosarlle a Bertín como son as aldeas galegas e poñer en valor o seu gran patrimonio. Vexamos como lle foi a Bertín por San Amaro.